Estaba dando unha volta polo campo volante aproveitando que a marea estaba baixa, que os chiringuitos estaban moi ben e que había moitos turistas, que non facía máis que vir turistas, e algo pillaría, de traballo, quero decir, porque é que eu estaba no paro. Bueno, vale, pillar do outro, xa que non me credes que cobrando por non facer nada quería facer algo, pois terei que dicir a verdade, pero era máis interesante o outro. O caso é que andaba distraída mirando para un lado e para outro, había moito persoal, que xo digo eu, había familias con nenos e cans e gatos, bueno, unha festa. Total, que andaba moi distraída mirando cara atrás mentras camiñaba cara adiante, é dicir, toda retorcida, e cando fun poñer a cabeza na mesma dirección que as pernas empotreina contra un corpazo. Que corpazo, mi má! Era Ramón, seía tan grande como o lembraba, grande físicamente, quero dicir, non é que fose a luz que iluminaba o meu camiño ni nada diso. O tropezar con el, cando aínda non mirara cara arriba para lle ver a cara, e como unha estaba no paro pero tiña a súa educación, pedín perdón, o normal nestes casos, vamos, e el dixo: "Estás bébeda, Xiana". En realidade non dixo isto, é unha homenaxe á frase "estás bébeda, Suelen", porque me fai moita gracia e porque me apetecía poñelo aquí. O que de verdade dixo foi: "Nada, tranquila, non foi nada, ben vin que ías distraída. Hostia, Xiana, es ti, canto tempo, tía. Ven tomar algo con nós e falamos". E fun, por tres motivos fundamentalmente. Primeiro, porque saíra de pesca e había moitas probabilidades de pescar, ou mellor dito, de repescar algo. E segundo, porque estaba cansa, que xa andivera moito. E terceiro, era gratis. Íamos cara a unha mesa na que había outros dous homes agardando. Como estaba a uns metros e teño unha axilidade mental increíble, doume tempo a pensar. Non é por presumir, é que é así. Primeiro, que sorte atopalo de novo despois de tanto tempo. Así, por casualidade. Que fortuna, que alegría. Segundo, se xa viu que ia distraída, como non apartou para non chocar? E en conclusión, foi unha casualidade que chocásemos? E xa chegamos á mesa. Sí, non pensei máis que dúas cousas, e que só eran uns metros, tampouco hai que poñerse así. Ali estaban Paco e Alberto, soubeno porque me os presentou, non é que os coñecese, nin que levasen o nome escrito na frente nin nada. Alberto era guapo, pero guapo dos de verdade, con sorriso de campeón incluído. Paco non, podo dicilo máis suavemente, pero é así, non era guapo. O que sí tiñan os tres en común, porque Ramón guapo tampouco era, ainda que tiña o seu punto, eran aquel de caraduras e descarados que os facía moi atractivos. Pensaba que fora a parar aquela mesa por la casualidade de parecer polo campo de Marte, pero non. A medida que transcorría a conversa fume decatando de que a cousa tiña máis fondo. Ramón comezou a conversa con sutil e casual "esta é a escritora" mentras sentábamos. Eu, claro está, sentei de golpe. Non era para menos. Non esperaba que el lese aquela novela e nin moito menos que se recoñecese baixo o nome do protagonista. Era obvio que me enganara. Non o soltaría así de súpeto, nin con aquel recochineo de non facelo, pois estábamos ben. Prácticamente lle declarara o meu amor eterno, entre outras cosas máis avergoñantes aínda. De todos os xeitos, os seus amigos non fixeron moito ademán de querer afondar na ferida. De feito, despois todo foi moi natural, e non houbo máis mencións ao tema literario. Ramón estaba actuando como o típico gruñés que está facendo de anfitrión dos típicos madrileños. É así, non lle hai que facer. A min gustábame, pero o tío era así. O caso é que lles comezou a explicar todos os tópicos mentras picaban nunha ración de pulpo a feira, porque non sei que lles dá co pulpo a feira. Será o mesmo que me dá a min co rollete de primavera nos chinos. Eu sei, non? E comezando así a cousa era cuestión de tempo que a conversa pasase en algún momento pola historia do tesouro, que non era certa, quero deixalo ben claro, pero pasa o mesmo que cando afunde un barco xa pode levar eucaliptos ás celulosas que unha vez afundido sempre ten unha caixa forte chea de cartos. A ver, eu seguro tampouco sabía se era certa ou non, pero o instinto natural era dicir que non cando o outro estaba dicindo que sí para deixalo quedar mal. Total, que eu estaba contando, pero mal. Mirade, vale que fose unha lenda, pero había que contala como era, sendo fiéis á tradición oral, ou senón que estivese calado. Non foi na Banco Mega Internacional, que foi na Caixa Universal, especifiquei. Si, iso, dixo Ramón, sen case parar de falar, é dicir, sen interromper o relato da lenda do tesouro. Pero na súa historia todo eran imprecisións, e tiña que interromper a cada pouco, que aquelo era un desastre. Bueno, pois conta a ti, dixo Ramón todo enfadado, moi sexy, iso sí, pero enfadado. E así o fixen, non porque mo dixera el, senón porque se hai que contalo, pois contase ben ou non se conta.